Cabaleiros, traxe escuro. Donas, traxe corto. Esta invitación quizá vos recorde que se llevo aos marqueses de Sobroso invitándovos a un evento durante o século XVII ou, aínda mellor, unha invitación a un evento na Plaza Maior durante o século pasado con certo busto acompañándonos. En definitiva, doutra época. Mais xa vai sendo hora de adaptarse. Os tempos cambian e nós con eles. Debemos superar ese encaixonamento e simpleza da roupa. Camisa para os homes e vestido para as mulleres. Isto non é un problema concreto de traxes ou de cores. Isto é un problema de identidade. A roupa non ten xénero. Cada quen ten que ser libre de escoller a súa indumentaria. O que máis lle gusta, o que máis lle representa, como podemos ver nestes exemplos durante os premios do Mestre Mateo. Un exemplo ben cercano. Sería unha verdadeira mágoa estragar tanta variedade de diseños, de cores, de estilos. Un bo resumo disto sería emplear a palabra liberdade. Usted no cree en la libertad individual de las personas. Nosotros creemos en la libertad de las personas para poder escoger. Como vedes, enches a boca deste termo, mas a hora da verdade, na práctica, olvídanse del rapidamente.